Día importante en San Lázaro. O Zamora, flamante líder da Liga, visitaba o feudo Compostela logo de gañar 4 dos seus 5 partidos de Liga. Nin ese dato, nin o mal tempo que acompañou todo o día, lograron enfriar os ánimos dos homes de Freddy, que acabaron goleando por 4-0. O inicio foi arrollador. O primeiro en avisar, xa no primeiro minuto, foi Joselu, sen dúbida, o máximo protagonista do partido. Esa era a hora, non? De que tivéramos un partido tranquilo, e, bueno, a pesar do 4-0, ainda creo que o resultado pudo ser moito máis abultado, pero, bueno, moi contentos porque xa tocaba non darle unha alegría á afección. O propio Joselu sería o encargado de inaugurar o marcador pouco despois, no minuto 6. Pase de Jordan e, con moito sangue frío, o dianteiro ribeirense revólvese preto da área pequena e marcaba o primeiro. Para o segundo gol, non houbo que esperar moito. Na seguinte xogada, centro área e remate acrobático de Joselu que serve de asistencia improvisada para que Jordan, moi ben situado, empurre o balón ás mallas. Aínda non levábamos nin 10 minutos de partido e o Compo xa gañaba por 2-0. A partir de aquí, o conxunto local foi o auténtico vendaval. Joselu puido ampliar a súa conta en infinidade de veces. Por exemplo, neste man a man, no que Imanol estivo moi atento. Tamén nesta xogada, o colexiado sinala un fora de xogo inexistente que evita o máis que posible terceiro gol. Ata dúas ocasións claras máis tería Joselu, pero o marcador non se movería ata o segundo tempo. En ambas funcionou a conexión con Jordan. De cabeza na primeira xogada e coa súa perna dereita na segunda. Para Freddy, a defensa adiantada do Zamora facilitou este festival de ocasións. Hoy quizás hemos tenido un poquito más de facilidad porque el Zamora nos ha dejado mucho espacio a la espalda de su defensa. El Avilés le hemos hecho ocasiones, hemos tenido que jugar de otra manera, hemos tenido que generar más combinación para generar peligro. Sin embargo, hoy no era necesario eso. Hoy a lo mejor con 2-3 pases ya podíamos dar un pase en profundidad, claro, porque la defensa del Zamora estaba muy adelantada y teníamos muchas posibilidades de ganar esa espalda. O propio Freddy non tivo dúbidas en calificar a xogada polémica do día como clarísima. Nas imaxes, vese ben como Imanol clavo seus tacos claramente sobre a perna de Jesús. Claro, claro. Claro, porque el jugador tiene los tacos clavados en la tibia. Es una jugada típica de portero, sale y se protege, pero le ha dado. O penalti transformaría o quen senón, Joselu. O seu segundo gol da noite. O terceiro xano que vai de temporada. Empeza a afinar a súa puntería, moi bo para o Compostela. E apenas 10 minutos despois a sentenza, outra vez Joselu gaña as costas da defensa zamorana e asiste de luxo para que Jimmy, chegando dende atrás, marque o definitivo 4-0. Día redondo para o Compostela para a súa parroquia, que acabou incluso coreando os pases do seu equipo en pleno auxe da súa exhibición.